Tal día como hoxe, un 10 de marzo, aquí mesmo foron asasinados pola policía franquista, fascista, Amador e Daniel. E fórono por demandar dereitos para a clase traballadora, por demandar liberdade e xustiza. E iso mesmo, 49 anos despois, é o que estamos a demandar. Deste sistema, xuntas somos moitas máis. Demandar futuro significa demandar que se goberne, tanto o goberno da Xunta como o goberno central teñan en conta que estas comarcas non poden seguir en esta situación. Unha das peticións máis urxentes é carga de traballo para os hostaleiros de Navantia e Ferrol, pero tamén estamos demandando unha transición enerxética xusta. Xusta quere decir que non pode haber unha transición, non se pode dar unha transición enerxética que na práctica sea unha nova reconversión para estas comarcas con perda de postos de traballo e pobreza, non, que está a pasos axigantados. Eso vémolo pois no índice demográfico, non? É un dato moi aleccionador, non? As inscricións de crianzas de menos de 3 anos en Ferrol solamente deste ano con respecto a anos pasados son 100 menos. Eu creo que eso dá a idea de cal é a nosa situación. O 10 de marzo é o Día da Clase Obreira Galega e este ano nesta convocatoria de folga xeral en Ferrol contribuímos da mellor maneira, como sempre entendimos no sindicalismo nacionalista, que é facer unha xornada de loita e de mobilización. Entendemos que este ano 2021, esta xornada de loita, ten que ser un antes e un despois na resposta que temos que dar ante unha crítica situación que vivimos en Ferrol, pero que non deixa de ser un exemplo ilustrativo da grave crise que temos no noso país, que é unha crise que xa vivíamos con anterioridade á crise que nace da pandemia e que ten precisamente nesta comarca, nestas comarcas do norte do país, o epicentro donde a necesidade da movilización para reclamar políticas alternativas para exixir precisamente o que levamos facendo desde hai meses, unha saída galega xusta da crise e unha necesidade urxente de un plan galego de emprego e de industrialización e que poña fin á emigración e á grave situación que temos no noso país. O grave responsabilidade dos gobernos galego e español por acción e por omisión, especialmente dun goberno galego, máis preocupado de satisfacer os intereses de grandes empresas neste momento onde se anuncian inversións millonarias, pero non, desde logo, para xerar emprego, industrialización e para dar un cambio na situación tan crítica que ten o noso país e en concreto e especialmente as comarcas do norte de Galicia. Veciñas, veciños de Ferrolterra, Eume e Ortegá, herdeiros de Roixordo e Revolta Irmandiña, rebelémonos, ningún paso atrás, contamos con vos, contade con nós, porque o noso compromiso é e será inquebrantable. Porque temos futuro, conquistémolo. Moitas gracias e adiante.